E quero aproveitar esta reunión para ofrecerlle ao Goberno galego, para ofrecerlle ao presidente da Xunta de Galicia a man tendida do Partido Socialista de Galicia para a búsqueda de unha solución ao tema da financiación autonómica que redunde no beneficio de todas as galegas e todos os galegos. Quero adquirir en este momento o compromiso do Partido Socialista de Galicia da man tendida do diálogo e de poñer en común todas as formacións políticas un modelo de financiación autonómica que sexa positivo para o futuro deste país. Hai unha serie de criterios que van a ser claves e nos que probablemente coincidamos todo. A nosa realidade como país, a nosa dispersión poboacional, o noso envellecemento e a nosa limitación clara no crecimento poboacional. Quere isto decir que temos que artellar e combinar diversos factores para que a nosa disminución do peso poboacional relativo en todo o territorio español non redunde negativamente e busquemos fórmulas que compensen a través da axeitada valoración de custes que o modelo económico final signifique unha clara melloría sobre a financiación actual. Ofrecemos diálogo, ofrecemos a man tendida, ofrecemos o millor que temos dos nosos equipos económicos que están traballando dende fai 7 días en perfilar todos estes modelos. Pero da mesma maneira que ofrecemos, pedimos. E pedimos ao presidente Feijóo que non antepoña os intereses de Génova, os intereses de Rajoy, os intereses de todos os galegos. Pedimoslle a Feijóo que non se deixe ir por o tobogán da demagogia, por o tobogán da confrontación, para usar a Galicia como unha ferramenta de colisión política do Partido Popular co Partido Socialista. Feijóo ten ás súas espaldas unha grave responsabilidade e ten un problema que por culpa de Feijóo Galicia non ten estatuto. E abordar o modelo de financiación autonómica para os próximos 4 anos parten con certa ventaxa aquelas comunidades autónomas que tuveron unha madurez política en todos os grupos políticos que constituían os seus parlamentos de acadar acordos que derivaron en un estatuto. É difícil de explicar que o Partido Popular colaborase e sacase adiante estatutos en diversas comunidades autónomas e que Feijóo, líder da oposición durante os pasados 4 anos, fose o principal artífice de que Galicia non tuvera un estatuto que hoxe nos daría moita garantía e moita solvencia. A nosa perplexidade fronte ás declaracións da conselleira de Sanidade. Si temos unha conselleira de Sanidade que non é capaz de atopar nos presupostos da Xunta de Galicia o presuposto do Hospital de Vigo, Dios mío, que a financiación do Hospital de Vigo está aprobada, está documentada no SPI, na Sociedade Pública de Investimento, que está dotada con 300 millóns de euros e non só está dotada con 300 millóns de euros, senón que está no proceso de expropiación de terreos e que temos todo en marcha. Das declaracións da conselleira de Sanidade, nos derivamos 2 preocupacións. Primeira, un claro caso de incapacidade política e profesional. Pero pode haber outra posibilidade, que é que empecen a poñer encima da mesa a posibilidade de non construir o Hospital de Vigo, que xa aí empezamos a falar de un tema máis grave. O Partido Socialista non lle vai a permitir nin a Feijóo, nin a conselleira, nin o Goberno galego un ataque da dimensión de suspender o Hospital de Vigo. E lle exigimos un hospital con 1.500 camas para a cidade de Vigo. Calquera disculpa como esta que empeza a sobrevoar na política sanitaria da Xunta teñen que comprender que nos produce
clara preocupación, que tanto dende a Alcaldía de Vigo, desde o Partido Socialista, o Hospital de Vigo é casus belli. Casus belli. Con que fagan o máis mínimo movimento para anular a construción, para paralizar as expropiacións, para paralizar todo o que estamos facendo en Vigo, automáticamente tendrá a todos os ciudadanos de Vigo e a todos os socialistas deste país enfrente para producir unha clara confrontación. Creemos que empezan a facerse evidentes as propostas dos conselleiros do Goberno. O caso Pascual evidencia dúas declaracións dos conselleiros. Por un lado, a conselleira de Traballo que dice que facilitará os seres en este país. Hai datos fundados de que pudo haber reunións recientes entre membros do Goberno e a dirección de Pascual que apuntaban en esta dirección. E a outra afirmación do conselleiro de Medio Rural, donde nas súas primeiras declaracións dixo que a mellor maneira de arreglar o problema das explotacións agrarias era ir aos pechados. O sector lácteo é unha columna vertebral das estruturas de Galicia. E non vale implicarse nun modelo comunitario, nun modelo nacional, que ten as súas debilidades, pero os elementos diferenciales que teñen que incentivarse desde esta comunidade autónoma, como tantas veces dixo o Partido Popular cando era oposición, ten que empezar a poñelos encima da mesa. E pedímoslle claramente, a través dunha comparecencia específica, que diga cales son as medidas para o plan estratégico do sector lácteo que temos que poñer xa en riba da mesa. Há un problema estructural que ten o sector lácteo en toda Europa, hai un problema puntual do sector lácteo en Galicia. E o Goberno galego ten que apuntar solucións en ese momento. Por último, quero rematarlles manifestando a miña preocupación por un novo modelo de entender a xusticia que está xordindo en Galicia. Permítanme que o defina como a doctrina Feijóo. Unha nova doctrina política, xurídica, donde o presidente da Xunta, non xa o candidato Feijóo, dice que hai delitos que a xusticia non ve. E sin ningún tipo de pudor se atreve a afirmar que o sobreseimento do Barbanza é un delito que non viron os xueces que o encausaron. Me parece dunha tremenda gravedade que o presidente da Xunta sente unha nova doctrina onde el define o que é delito e o que non é delito máis alá dos acordos dos xueces deste país. A verdade é que abre un escenario complicado. Se a isto lle unen ustedes outra parte da doutrina Feijóo que dice que falsificar un documento de recepción dunha obra é unha práctica habitual, imagínense onde nos vamos metendo. E se a isto lle unimos un conselleiro de presidencia que debe ser o único funcionario de España que nin cotiza a Seguridade Social, nin cobra, nin se sabe onde están todos os seus datos, creo que estamos diseñando un panorama do goberno galego donde o único que se nos ocurre dicirlle sería, por favor, señor Feijóo, pare e volva a empezar. Quen vai garantizar a transparencia é o que falsifica as certificacións. Quen vai garantizar a Consellería de Presidencia é o que el fai un fraude de lei, probablemente, para colarse e manteñer unha plaza. Quen dirixe o medio rural pide que pechen as explotacións gandeiras. Quen dirixe traballo pide que se aceleren os seres. Dios mío, pero que levamos 10 ou 15 días e a verdade é que isto, permítanme que lle diga que a oposición non damos feito. Non damos feito a abordar temas que nos teñen a todos sorprendidos. Eu me gustaría vir aquí a falar de política con mayúsculas, pero que non hai maneira. Non hai maneira de que este goberno se centre nos problemas dos ciudadanos. Estamos falando permanentemente de problemas do goberno.
non dos problemas do oceano deste país. Lle pido ao goberno que vaya a Vigo e resolva o tema do metal, que se implique na solución, que se implique como se implicou o goberno anterior e cos seus conselleiros de traballo delegados chegaron a acordos en espacio de 2 ou 3 días. E lle pido que empecen a ejercer de goberno de Galicia.